Bueno, ben, antes de nada, grazas pola nosa presenza. Este é un compromiso por unha banda gratificante que por outra banda é moito risco. Quería empezar, bueno, puxen un título a esta presentación que creo que é bastante atinado. O resto do que digo igual non ten nada que ver co acerto, pero o título creo que sí que é atinado, e tampouco menos. A muller roqueira con alma de pandereteira. Quería empezar propoñéndovos un exercicio de imaginación. Unha muller que canta e que toca a guitarra, que canta e toca rock, rancheira, milongas, ritmos latinos, blues, soul, baladas. Unha muller camaleónica, pero que ademais canta cousas que escribe ela mesma e que teñen a súa música, é dicir, é ela quen lles dá a música, ese alento. Unha cantautora, vaya, aquilo que se chamaba canción de autor, un concepto hoxe tan desfasado, non? Pero como ela mesmo dixo nunha ocasión, manda carallo, se iso que está pasando, chamanlle canción protesta. Unha muller que canta, que escribe, que compón a música, pero que tamén manda, a xefa, a líder da banda. Entre outras cousas, dunha banda de rock que estoupou, digo isto que o vin neste segundo disco nunha forza brutal no Porriño hai unhas semanas. Pero ben, todo isto é un exercicio de imaginación, pero que ademais ao final resulta que tamén canta en galego. Tal vez non nos sorprende porque xa a coñecemos, en xeral todos a coñecemos, pero non deixa de ser algo insólito todo isto que estou dicindo. Nun país como o noso, ter aquí un personaxe desta categoría. Di ela, eu sempre lle digo a todo o mundo que son muller galega, que non teño a culpa, simplemente tiven sorte. Ela tense confesado que como muller afortunada por facer o que fai, pero a verdade é que realmente os afortunados somos nós por poder disfrutar. SES veu encher un valeiro e non sabíamos que nos faltaba ata que apareceu. Non sabíamos os necesitados que estábamos ata que escoitamos a súa voz desgarrada no bus e caricia na parada. SES da Coruña, nacida en 1983. 82. Teño que corrixir isto, tíos, que me conservo moi ben. Que di que non é autodidacta. Di que non é autodidacta porque aprendeu da música tradicional. O tradicional é o meu. Primeiro a gaita, logo cantareira, pandereteira, e hoxe, ademais de ser licenciada en Filoloxía Galega e Antropoloxía Social, imparte clases de pandeireta e canto. E a que ven este espírito roqueiro? Hoxe, algo terá que contarnos o respecto desa colección de discos de vinilo do Rolling, Janis, Allman Brothers. Pero mis que a culpa de todo isto tivo Santiago Serón, naquele Coruña Son que apadriñou para novos cantantes no ano 2007, Santiago Serón se tamén influiu porque creo que nese certame canto aquí, canto na Habana, e sabendo a debilidade que ten Santiago Serón por ritmos cubanos, latinos, pois parece ser que ao acabar foi detrás do escenario e dixo algo así como: eres la bomba, chica.
algo así. O caso que Sés e os seus colegas de un grupo que se chamaba Chamas e Xis, que bueno, estaban pasando ben, supoño, pasaban por aí, vamos. Algo cambiou a historia, non? Despois dese momento, ese encontro con Santiago Xenón, ese bautizo, pois foi unha serie de concertos, máis de 30 concertos por Galicia. No 2010 grabou unha maqueta con 3 temas e en xullo de 2011 Admirando a Condición, o seu primeiro discazo. Viñeron os concertos e, sobre todo, que isto é unha das cousas singulares deste fenómeno que temos aquí ao lado, que teño aquí ao lado, no seu fronte. Sobre todo sucedeu esa auténtica promoción do boca a orella, porque o éxito de Sex debe ser o que era, ¿no? Que se empeza a funcionar a transmisión oral, ¿no? Aquí non hai promocións. A promoción é a artista que se promociona soa, ¿no? É unha personalidade honesta en todo o que fai, e en xonio deste ano pues, aparece co Xenio Destrozado o seu segundo disco, que xa é rock, blues, máis duro, non? Cando Carlos me propuxo, non sei se se está escoitando, né? Ou non sei se me propuxo, simplemente me dixo, tens que presentar a SES, é que me dixo, tens que presentar a SES. Carlos é un cabrón, ele sabe ben como facer estas cousas. A verdade é que non pude pensarlo moito. Estar a carón desta muller, dicir o que me dé a gana, de momentos de gloria, unha foto para a posteridade. Ainda que fui consciente no primeiro momento, e non estou exagerando, estou sendo sincero, de que eu non podía estar á altura das circunstancias. Eu non podía presentar con xeito este ciclón, este treón, esta protesta rabuda. Pero que carallo, un día, e hai que aproveitar as ocasións que che brindan. Porque eu tamén veño do blues, xa ora, tamén veño da cantiga tradicional. E o caso que eu tamén teño un día histórico na miña vida. Hoxe acordábame cando vino aquí o que nos se celebra o aniversario do 23 a morte de Kelly, tantas cousas, non? E que facías? O 23 onde estabas esas cousas? Pois eu teño un día histórico. O meu día histórico é onde e como descubrir a SES. Conducindo e escoitando a radio. E era a Radio Galega, a máis próxima geográficamente, pero non emocionalmente, por desgraza. O caso é que despois de escoitar esa entrevista en unha canción, busqueina, pero ninguén sabía nada de SES. Isto era na segunda parte do ano 2011, non sei, setembro, non sei. Non sabía nada. Nas temas de discos casi existentes non tiñan novas dela. De quen é SES? Que cousa rara. O caso que agora mesmo non lembro como, pero de cara ao Nadal de 2011 vimos na librería Pedreira, en Santiago, na Rua do Home Santo, mercando varios discos para facer proselitismo da bandeira de protesta desta muller. Non quero dicir nada máis, creo que xa foi demasiado longo. Só lembrar que as barbas é o manifesto emocional das entrañas moitas veces queren xurdir cando un escoita a SES. E nestas últimas semanas, a mellor dixencia que teño comentado antes, para avisala, en estas últimas semanas tamén xurden as barbas cando penso nunha nosa compañeira, amiga Belén, tamén pandereteira, cantadeira, loitadora, tamén como a ti, comprometida coa nosa terra, coa muller e coa lingua, que escoitou o teu tema de Muller e Nena, que non está, pero tamén está hoxe aquí. Simplemente acabando con estes versos
ese manifesto de muller. Compañeira nos anos Belén, nunha illa, no medio do mar, que ilumina o loito máis negro, que esquece o desterro e o medo a habitar. Con vos, SES. Escoitades, perfecto, sí, ben? Bueno, antes de nada, eu quería pedir aos rapaces que se queren ir para adiante, que estás aí facendo así, sentaros no chan, para mí non hai ningún problema, eu mismo vamos a tener no chan, e se queredes ir para adiante, como que irás, se non queredes quedades aí, pero como estás aí. Eu cando era pequena como a vos, molestábame un pouco non chegar. Vou merger, se non se importa, porque estou máis cómoda, gira. Bueno, eu chamáronme, bueno, mil gracias primeiramente por unha presentación tan bonita e, non sei, honestamente non me faz modestia inmerecida porque é moi grande. Eu, basicamente, o que teño que un pouco falar e contaros como cheguei aquí, porque estou aquí, non? Entón, como el dixo, eu son cantareira. Eu que son, vai, o único que sei cantar ben son xotas e muñeiras e cantares de arrieiro, outra cosa non sei cantar. E lonxe de avergonzarme, estou orgullosa que nin diola. Eu dediqueime sempre a facer música tradicional, non de un xeito profesional, de un xeito, bueno, máis profesional que somos gaiteiros aquí, case de manhã se levantan para ir a unha alborada, e as pandereteiras case non hai ninguén, non? Case estamos á altura dos mineiros. Pero, e iso é que nos fai moi roqueiros ao final, pero non era unha vontade de ser música dun xeito profesional. Eu estudei filoloxía, estudei antropoloxía social, fixen un doutoramento en lingüística, como casi todas as persoas que teñen eses estudios, era camareira. Isto é verdad, é tragicómico, pero é certo. Unha camareira con moitos recursos, pero camareira. Entonces, eu paraba nun bar da Coruña que se chama Repichoca, que vos recomendo encarecidamente que vaiades, está na Rúa Orilla Mar. Se vos gusta a música tradicional ou facedes música tradicional, e vamos ali a facer as Repichocas. Cando eu sempre dixo que bebo auga en 1906, solamente, ali auga bebo pouca. Entón, ao final da noite acabábamos sempre cantando Janis Joplin, non sei que. Vou día, un amigo meu que se chamaba Ojaitas, e Ojaitas un día dixo, María, por que non facemos uns ensaios, tío, vamos tocar por aí, que cantas ben, que tal, vamos facer un algo. E fomos acórdome que a primeira canción que fixemos na nosa vida foi Canto aquí, canto na Habana, e foi dun xeito moi simple, e ele estaba sentado tocando nunha habitación, con todos estaba tocando un tan, quen, con can, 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 e como era cantareira, empecé a cantar mándame tocar a xota e a xota non a sei, mándame tocar, e así xordí o Canto aquí, canto na Habana. Sempre debemos cantar Canto na Habana, isto é música de verdad, isto é a música tradicional, que estás aquí, un coño unha cuncha, empeza a tocar, chega outro e bota na muñeira, pois isto dá igual, realmente dá un pouco igual que cantes isto, que cantes o liñas ben. O caso é que veo o percusionista e pum, tu can, e o baixista pum, ten, estes rollos, e fixemos cantar Canto na Habana. E eu daba clase por aquel entón en varios sitios, e nun deles era nunha asociación que se chamaba Tempo Novo, que había un cartel que ponía concurso patrocinado por Santiago Serón Guitarra e Tumba. E nos de coña, totalmente de coña, porque de feitos o concurso acababa un venres e nos presentamos a maqueta uns xoves, ou seja, e había que, os premios dabanse por votación popular, por lo tanto, poñíamos a toda a nosa familia a votar e non me daba tempo a comprar un portátil a miña abuela, ou era imposible, non? Entón, claro, que pasaba? Que Santiago Serón tiña a baza de poder escolher un grupo e escollernos a nós. Entón, fomos e o tío efectivamente dixo isto, pasou isto, non? Nos cantamos, bueno, o tío se lle vía un plumero que se lle volaba a nosa canción un montón porque ele estivo moito tempo en Cuba
estudiando música tradicional cubana, que a mí me gusta moito tamén, e tamén fun ali a escoitar, e unha experiencia que te recomendo a calquera que lle guste as músicas tradicionais e a cubana en particular, porque ali síguese vivendo a música tradicional igual que aquí, dun sitio maravilloso. O tío gustoulle e entonces falou moi ben de min. Santiago é unha persona maravillosa, con moi bo criterio, ademais. Entón, claro, o tío gustoulle, entón falou moi ben de min, e a mí non me gusta decir iso de en Galiza, porque non somos os primeiros que, como en Galiza, non, en Galiza e en todo o mundo, hai un pouquinho o problema de pensar que se os de fora din algo está mellor que cando din os de dentro. É un pouco a vaca da veciña da mellor leite que a miña, non? Entón, o tío di isto e claro, convirteste de repente nun rollo, un pouco un fenómeno a moi pequeno nivel, pero claro, empeza a verse ruxe. E entón nos fixemos un grupo que prácticamente non tiña repertorio, fixemos, isto é moitísimo, na música galega é un montón, 31 concertos nun ano. Isto é moitísimo, moitísimo. Dadevos conta que casi estamos falando de un concerto, non, casi non, estamos falando de un concerto, máis dun concerto cada 2 semanas. Nun grupo que non tiña nada, sabedes? Iso non é normal. E, bueno, basicamente, en 2 ou 3 destes concertos, eu tive unha oferta de 2 produtoras en concreto, decidíme por unha, e chegamos aquí a facer estes discos. Bueno, eu cheguei a facer por solitario con outra banda, primeiro Admirando a Condición, que foi un disco que non producín eu, do que estou moi orgullosa porque é un disco, é o meu primeiro disco, pero non é un disco realmente co que eu me sinto tan identificada como co Coxinho Destrozado, porque Coxinho Destrozado é un disco que bueno, que vamos dicir a vos, hai unha máxima no neoliberalismo económico que é que en paja manda. E isto non fai falta ser músico para entenderlo. Aquí paguei eu e entón mandei eu. Isto é facilísimo de entender. Podería utilizar estes rollos máis diplomáticos e todo este rollo, pero é verdade esta. E aquí estamos para... Non hai problema, non te preocupes que a mí pasa isto moitas veces. Olvídame de poner o silencio, non pasa nada. Total, eu o que vos podo dicir, sempre un pouco me preguntan sobre varios temas que... Bueno, a todo isto que quixera dicir moi sinceramente, que se en calquera momento que vos estea dicindo algo, hombre, se levantas a mão mellor porque vos vexo, e queredes apuntillar algo ao fío do que eu estou tal, non hai ningún problema, de verdad. É todo o contrario, non hai problema. Aunque despois vai haber un momento para que todos faleres, si nun momento... Si... Bueno, fuera, sin par. Por que o segundo disco? Por que o segundo disco? Quero dicir, que fixeches ti? Que paja manda? Vale. Aquí hai un rollo que é moi interesante que entendades. Básicamente hai unha figura como dun productor artístico e un productor executivo para facervos un... Eso, a ver, para explicaros un pouco o que é. Eu collo e dixo ti, eu vou un día a ver un concerto e vexo a ti cantar e dixo, hostia, gostame moito como cantas, vouche facer un disco. Pero despois vouche facer eu, é dicir, vouche bajar eu o estudio, vamos, chegar ali e ti vas a cantar ali as tuas cancións. E as tuas cancións tocalas ti ca tua guitarra, vas a ter unha banda que vai facer uns arranxos. Neses arranxos non só mandas ti, tamén mando eu. E iso tradúcese en que o disco non sona solo como ti queres, sona como quere máis personas que a ti, non? Explico un pouco esta historia. Bueno, isto é porque o mundo musical é... Bueno, pues ten as súas características peculiares. Entón, facer este disco foi moi complicado porque a día de hoxe no mundo da música non é, igual que no mundo en xeral, non é o mesmo ser muller que ser home. E ser muller na música é complicado. Se a maiores lle sumamos que eres unha persoa que ven dun mundo que está tremendamente devaluado musical, que é o mundo tradicional, pois os rolos se multiplican por 3 millóns, non? Eu aquí sí que teño unha postura moi firme e non por mí en concreto, non por María José Silva en concreto, senón, o sea, por mí como persona, senón pola miña lingua e pola miña cultura. Eu podo me avergonzar de mí, como todos, ou ter un complexo, como todos nós podemos telo, non? Eu, bueno, teño un físico impactante, pero imagino a echarme un grado, non, quero dicir, todos temos complexos, pero da miña lingua non me complexo, para nada.
e da miña cultura non me complexo para nada, e do meu país non me complexo para nada. E fui a varios, e encántame, e falo algunha lingua máis, e encántame, pero a miña é a miña. E a miña terra é a miña terra, e a miña cultura é a miña cultura. E eu rompen a boca, e iso, hasta el día que me muera, o gallar que nunca me cambie esa forma de pensar. Outra cosa son as miñas cousas. Entonces, é unha cousa que sempre defendo moi vehementemente, que é cando a xente di como se pasa, a mí isto molesta, xa chega un momento, como se pasa da música tradicional á música... Digo, vamos a ver, a música tradicional é música, ninguén lle pregunta a Manu Tenorio como se pasa de facer sevillanas, que é o ritmo tradicional de onde el ven, a facer esa música que fai el agora. Ninguén lle pregunta, porque o tío é músico. Pois eu tamén son música. Eu tocaba a gaita, tocaba a pandeireta, pasoume isto onte, daba unha ponencia, dicía unha rapaza, decía, ostra, ten razón, porque, por exemplo, agora preguntaches, aquí alguén toca algún instrumento? E todos dixeron, no, e cando acabou a clase dixo ela, home, eu toco a pandeireta, digo. Claro, isto é moi común, isto é super común, pero, como lle digo eu, ti tes que dar conta que isto tamén é un pouco o problema que temos aquí, porque eu, por exemplo, toquei con Rui Veloso, que é un tío que enche estadios en Brasil, e cando lle cantei un cantar tradicional dos nosos, o tío, ostra, pero déxame gravar eso con móvil, é impresionante. Cando che ve tocar a pandeireta, alucinaba, decíamos, ostra, pero como tocades así, que maravilla. E todas as persoas que eu toquei en escenarios máis grandes, se che ven tocar unha pandeireta, din que eres instrumentista. Sin embargo, aquí non hai esa noción. E iso é un problema, porque somos nós que ten que mudar isto. É dicer, eu uso a gaita e a pandeireta e o tamboril, e aquí o que en Cuba é o tres, os bongós e as claves. Pero o que toca as claves, o que toca os bongós, e o que toca as maracas, e o que toca o tres, e o que toca a guitarra, son igual de músicos. Todos. Non é un máis músico que a outro, que é un pouco esa manera tamén de xerarquizar. Entón, eu sempre digo que eu cambiei de non vivir da música a malvivir da música, pero non de ser música, non ser música. Eu xa, desde moi pequena, bailaba e cantaba. Entón, simplemente, agora me dedico profesionalmente a iso, e teño a sorte de dedicarme profesionalmente a iso. Por que... Eu ainda me pregunto, non son a... O sea, eu son a primeira que me pregunto por que, non? Chegamos a ter a sorte de poder facer isto e de vender tantos discos como estamos vendendo e de chegar aos sitios onde estamos chegando. Pero eu creo que realmente a resposta estaba mellor precisamente nesto, en que con toda a devaluación que hai da música tradicional galega, eu creo que se algo lle debo chegar a tocar nun escenario como toquei hai nada, con grupos de toda a América do Norte e toda a América do Sul nun festival internacional en Baracaldo, o sea, en Bilbao, quero dicir, é precisamente vir da música tradicional galega. Eso é o que a nos levou aquí. Bueno, sí, a nós, sí, porque eu considero que na música tradicional galega, bueno, na música tradicional en xeral, é dicir, as músicas tradicionais son todas iguais, son músicas que nacen da necesidade antropolóxica básica de vida lúdica en comunidade. O ser humano necesita divertirse. E a arte máis social é a música. Porque todo mundo sabe facer é ruido ca jorxa e cunha coller e facer música. Eso é... As músicas tradicionais son todas iguais, non? Eu sempre dixo nos concertos, se algún día vos un concerto meu, hai unha frase que dixo moito que é que o blues é unha música de raíz igual que a moiñeira, igual que a guaracha, e que a única diferencia que hai entre a Jorxa que canta... O sea, eu sempre le digo a xente, pero vamos a ver, queresme explicar? Eu sou un endomusicólogo, chego a un campo de algodón e dixo, mire, señor, poderían ustedes cantar, por favor, un cantar destes que cantan ustedes aquí cando recollen algodón? E collo un avión, e chego aí a Santa Comba, a unha leira, e dixo, mire, señor, poderían usted cantar un cantar destes que ustedes cantan mentre recollen patatas? Bueno, eu creo que a única diferencia é a última palabra, é o que se recolle. Pero a esclavitude, o tar de sol a sol, pegado a un campo, para non ter absolutamente nada, para ter unha vida
de esclavo, mírense os dentes ou non os miren, para ter unha vida de esclavo, rompendo o corpo para mal comer. Ese cantar ten o mesmo sentimento, e ten o mesmo significado, e sobre todo cumple a mesma función en Mississippi, en Santa Comba e en Irán, a mesma función. E a mesma persona que lle recolleu o pai do blues, que se considera Robert Johnson, que toda a xente guai sabe quen é Robert Johnson, toda a xente que despois lle dá vergonza, ai, tocas la pandereta. Esta xente, se tocas rock and roll eres guai, se tocas blues eres guai. Pois Robert Johnson foi descoberto por Alan Lomax, que foi un dos pioneiros da etnomusicoloxía nos anos 30 e nos anos 50, o mismo tipo que grabou, e aquí sí que a veces sí que resulta un pouco violento, porque o dixo de xeito moi serio, pero me parece de gilipollas, con perdón. Sobre todo, botar esas soberbias cando non tes a cultura suficiente como para botalas. Porque o mesmo tío tío que grabou a Robert Johnson no ano 1932, creo que por primeira vez, grabou as vellas de Corcubión nos anos 50, en Galiza. E grabou en Aragón, grabou en Euskal Herria, que era un das súas paixóns, grabou en Italia, na India, en todo o mundo. Un dos pais da etnomusicoloxía moderna, do traballo de campo, non? E grabou as mesmas personas, o mesmo tío que grabou ao tipo que cantou Cash, Muddy Waters, como se chama, Eric Clapton, o mesmo tío. De feito, non sei se sabedes, que Miles Davis ten un guiño a unha das grabacións de Alan Lomax de Galiza. É dicir, hai un track de Miles Davis que, supoño que o saberedes, porque é esa típica anécdota curiosa que todo o mundo sabe, que ten un cachiño de unha peza precisamente desas grabacións de Lomax. Eu, como vedes, me enrollo bastante con unha persiana. Aquí chegara desde que a música tradicional é igual en todos os sitios. E eu creo que as músicas tradicionais, nós chegamos aquí precisamente porque hai unha cosa que eu creo que temos, ou que eu teño, non me gusta decir eu, pero claro, hostia, que son eu, coño, que se fora un fulano, que cantara, que compuxera todo ele, que arranxara todo ele, decía, eu. E as tías nos costa un pouco decir eso, pero sí, eu, porque eu teño os músicos aos que adoro e todo eso, pero claro, que fai os temas son eu, e a xefa, que ademais é como me chaman xefa. Pois claro, son eu, tamén nós podemos ser xefas, non? O caso é que eu fago os temas cantando, pois, como eu canto, falando do que eu falo, porque tamén hai unha cousa que me fai moitísima gracia do mundo da música tradicional, que a peña ten, por exemplo, cando eu chego, como levo os brazos emborronados, como di miña abuela, todas esas cosas, a xente lle costa moito verme como a cantareira, e eu dixo, oye, eu non ando en carro de bois, teño un Corsa, tampouco se diferencia moito, non anda moito máis rápido, pero é un Corsa, nací en 1982, sabes, non sei, quero dicir, son unha persona normal da miña idade, que me encanta, por suposto, a música tradicional galega, pero que, hostia, eu quitaba un disco de rumbadeira e poñía un de Janis Joplin, e despois poñía un de Fuxen os Ventos, e despois poñía un de Ramones, non? Que me gusta moito o rock and roll e me gusta moito a muiñeira, e a peña lle chama a atención e eu dixo, me cago en dela, pero ti unha vez fuches de foliada cas vellas de Bergantiños, caime aí rock and roll, que é eso? Ese rock and roll, me cago en dela. É a muiñeira rock and roll, moitas veces, non? Pero, isto digo de broma, pero é certo que eu compoño, digamos, como unha cantareira, no sentido en que ti cando faz música tradicional, seguro que aquí hai xente que fai música tradicional, hai un rollo maravilloso nas músicas de raíz, en todas as músicas tradicionais, e é que polo xeral a xente sigue utilizándoas para divertirse, realmente, é dicir, vale, se hai xente que as fai profesionalmente e tal, pero polo xeral a xente sigue utilizándoas para divertirse de verdade. Entonces, o que sale non é pretencioso, é dicir, nin pretencioso, nin prefabricado, nin prediseñado, é algo que sale que nace realmente para divertirse, o sea, realmente para iso. Entonces,
por exemplo, é moi curioso como os músicos profesionais, que tamén é maravilloso, por suposto, sempre se refiren a tocar como estudiar, non? Dicir, bueno, estou estudiando, te chamas a Tito e dices, que estás facendo? Estou estudiando, non? E a mí resultame ainda a día de hoxe, cando estou tocando, extraño decir eso, porque eu digo, estou tocando, non? E é porque, para min, tocar sempre foi divertirme, e ainda a día de hoxe sigue sendo o que máis me divirte, ir a unha foliada e romper os pés, sigue sendo o que máis me divirte a día de hoxe con moita diferencia. E enseñanche a disfrutar da música e a non poder fuxir deso realmente. O sea, a non poder fuxir de disfrutar da música. Eu a veces estou enferma, porque como... Non sei se aquí alguna persona foi a máis dun concerto meu, pero eu coñezo a peña que foi a 10 concertos e eu digo, ti crees realmente que nunca estuve enferma antes deses concertos? Claro que estive. Se agora mesmo levo dado 250 concertos, home, enferma, ou, pois, como todo mundo, a mí morre xente, ou teño xente no hospital, ou deixame un fulano. Seguiremos, pero... O carallo 29, non o queréis pensar, bueno. Que ese é o rollo de ser cantante, ou cantante ou músico, pero sobre todo cantante. Que unha putada, Ai, non me quiere. Bueno, encantado, buenas noches. Non, tens que empezar o concerto e tens que ser, pois, a xente ven a divertirse. Ti non podes, ti tens que traballar, non? Pero eu teño a grande sorte, que sempre digo a Tito e é, ti cando te pos a tocar a guitarra, che, eu xa me poño mal, xa, e ese certo, e iso, para min, é das músicas de raíz. É da foliada. No? E da falta de presuntuosidade. Eu son cantareira, fui cantareira toda a vida, pero nunca tive vontade de cantar soa. Dademos conta que eu tuve un grupo ata os 21 anos, pero eran 7. E eu nunca cantaba soa, cantábamos as 7. E para min, cantar era sin escutárseme a miña voz, non sei se me explico. Escutábase as 7. E a mí gustábame cantar sin necesidade de que se escoitara a miña voz. Eu aprendi a cantar así, sin necesidade de que se escoitara a miña voz. Non sei se me explico, como comprendedes non facía Muiñeira da Ribeira, sabes, eu non tiña apertado con iso. Eu chegaba, poñame nunha silla e cantaba. E iso era o meu xeito de disfrutar. Para min eso foi unha persona diferente, nese sentido. Diferente dentro do mundo da música, quero dicer, non? Estás acostumada, pois, a que o que che faga disfrutar non sexa nin o protagonismo, nin un pouco a recreación na túa propia voz, nin nada, sexa o simple feito de cantar. Eso sexa o que realmente se vai disfrutar, non? Porque eso ti o dis, e a peña se lo cree ou non se lo cree, pois a peña igual di, pois esta realmente está encantada de terse coñecido, pero nos está vendendo a moto de que tal. Home, creo que non é difícil de imaginar. Foches cantareira hasta que tes 21 anos ou 25 e estás acostumada a cantar con xente. Acabei cantando así porque o mundo me levou a eso e porque Santiago Serón quixo, pero senón non acabaría. Pero iso fai que eu, sin ter unha voz especialmente nada, nin un... Podería decir, son a hostia, pero non, son unha persona que fai unha cousa moi normal, pero teño algo especial dentro da música moderna, que é que realmente o que máis me caracteriza é que me gusta o que fago. E eu creo que iso, desgraciadamente, a día de hoxe, dentro da industria musical, é difícil. Eu creo que iso é o que me levou aquí, sinceramente, e digo sincerísimamente. Aparte de que poidas ter cousas que dicer, etc, non? Que, por suposto, todo o mundo ten cousas que dicer, e eu teño o meu xeito particular de dicilo. E, ademais, como non, volvo a dicir, como que o que preside a miña forma de compoñer non é vender ou non vender, sino dicer o que eu sinto, pois, a veces trato temas que non son os que trata moita xente, e que hai moita xente que non lle gusta escoitar, pero hai moita xente que se leva moito tempo deixando escoitaros, creo eu. Non? Que era que se deixase xa a Rosalía descansar en paz, se leva moitas as mortas,
e que se falase un pouco do que está pasando aquí, que é bastante grave. E eu non fago fago porque eu vivo no mundo igual que os demais e sufro o mundo igual que os demais, e como sufro o mundo igual que os demais, falo do que sufro, non? E neste caso, unha das cousas das que máis ilusión me fai é neste disco Tempestades de Sal, que é unha canción que foi a canción que máis cantou todo o mundo, que nos coñece, e que é unha canción que estes produtores precisamente non querían meter no disco porque consideraban que era, bueno, claramente é a canción que menos interese ten, moi macha, menos figuras. Eu digo, pero como que menos interese ten, se é mellor? O sea, pode non ser... pero é unha canción que está feita desde a primeira persona do plural, unha persona que eu necesito para vivir, porque eu necesito esta identidade na que vivo, para eu vivir, porque eu son galega e sempre o digo, e a identidade miña está morrendo, e eu cando a vexo morrer morro eu, eso é así, non me gusta verla morrer, e eso é verdad, podese pintar de moitas maneiras, pero hai que pintar o negro porque o negro está. Entón, chegamos a falar chegamos a gravar esta canción e, contra todo, o seu pronóstico, non o meu, por suposto, foi unha canción que a xente lle gustou un montón e que, ao final, coa que cumpliu un soño supoño que de todo cantautor, que é ver a peña cantar a tua canción. Que é estar nunha praza e de súpeto ver como vin eu na Quintana 3.000 personas diante e a Quintana chea cantando Tempestades de Sal. Ese foi o pago máis grande que recibí na miña vida, vamos, con moitísima diferenza, creo. Bueno, eso e ver a unha nena de 6 anos cantando non son fada. Non? Que outro día me preguntaban nunha entrevista e me decían que farías es por un triunfo asegurado, preguntaban. E eu digo, mira, sinceramente eu por un triunfo asegurado non faría absolutamente nada. Se me preguntas que faría porque se erradicasen lacras como o racismo, o machismo, a xenofobia, pois igual comería merda, pero por un triunfo asegurado non faría nada. E isto é verdad. E ademais que a palabra triunfo é tremendamente relativa, porque a mí ocurrenseme moi poucos triunfos máis grandes ou máis valiosos para mí que ven unha nena de 6 anos cantando Non son fada, ou que veña unha nai e me diga «Joder, non quere que lle regalemos muñecas, quere que lle regalemos libros porque di que non quere ser unha princesa». Eso é moi importante, porque vivimos, sempre digo, nunha sociedade que se gaba de ser igualitaria, e eu creo que mentre haxe unha nena nun parvulario e que un neno lle diga a unha nena ti non podes xogar a isto porque és unha nena, joder, non se pode falar de igualdade. Xa o teñen interiorizado con 3 anos. Un neno xa lle di a unha nena non podes facer isto porque és unha nena. Pero, que é que non podo facer por ser unha nena? Non? Isto a mí non me decían tanto, xa me tiña máis respeto. Porque eu tiña máis bastante levantada xa con 8 anos. Agora xa non me controlo, pero con 8 anos corría eles detrás, que bueno. Pero sí, por exemplo, si eu son unha nena que sí que a muller lle está vetado moito calquera actividade que non sexa secundaria, creo eu, non? E na música, moito máis. Vivimos nun país, en xeral, e nun mundo en xeral e nun país en particular, donde outra dos motivos que ti decías, que veo a encher moitos ocos. Eu creo que o oco que máis viñen a encher, sinceramente, é, sempre digo, unha tipa. Nós temos no mundo da música tipos a barrer. E no mundo da música galega tamén. Tipos a barrer. Tipos. Sabes o que é tipos? Non é nin señores, nin Sinatras, nin Aretha Franklin. Son Ramones, e Joe Strummeres, e Rolling Stones, e Janis Joplin, e Patti Smith, e Peña da Rúa. Mulleres da rúa. Nas músicas folk, en xeral, hai un rollo que é maravilloso. Por exemplo, unha das minhas mellores amigas, que é unha tía impresionante, o sea, e eu pode non ter moitas virtudes, pero considérome sincera, é Uxía. Uxía é unha tía maravillosa, o sea, se vos gusta como canta, e se vos gusta como toca, e se vos gustan as súas cancións,
non quero pensar que a conozades, porque é unha tía maravillosa, cun corazón maravilloso e que nos axudou e nos aconsellou sempre a todas as persoas que empezamos a música gallega, e que é unha tía orgullosísima de quen é, e que para mí é un orgullo. Pero claro, ela é unha diva, sempre lle chamou de coña, bueno, se sabes que vos dixo isto, sempre lle dixo María Dolores, porque eu dixo que é María Dolores Pradera Jareja, que ela é unha señora, ela sale ali, con o rollo ali, e digo, hostia, tío, que respeto, non? E eu non, son unha tía. E claro, temos a Guai, coa súa dozura maravillosa, non? A Uxía, coa súa elegancia. A Uxía Pedreira, con ese rollo fen fatal, un pouco casi de cabaret alemán, non? Este rollo de... E non estaba, tío, a figura da tipa, da tía que non, mira, que eu... que es? Eu chego e digo... unha vez antes. Esa é verdade, non? E é o que hai, é verdade, non é unha postura, é certo. Como casi para ir aos meus referentes, para compararme a mí, pois queríasme que comparar con casi todo con tipos. E hai, claro, tipos que decir, como, pois esos Diplo, non sei que, ou os Deus, ou Lever, me cajo, non sei que, este rollo, non? Que me di moito. Unha cosa, por favor, que quero deixar moi clara, cada vez que me di tienes como Leo Perentía, digo, no, Leo é como a min pervertido. Pero é certo, non? Ese rollo de ser unha tía que se identifican moitas tías identificanse con eso. A mí tamén me encantan eu escoito de todo, o sea, para chegar a isto, evidentemente, non compuxen Botón Falta unha ilusión polo moito que me gustaran os Clash, ou polo moito que me gustara La Polla Records. Compoño Botón Falta unha ilusión porque me gusta Vicente Fernández, e gustame Chabela Vargas, e gustame María Dolores Pradera, encántame, por exemplo, encántame. O sea, encántame toda a música en xeral, Jorge Cafrune, de aí ven a Milonga, e tal, pero claro, é que eu son de polígono. Eu nací en El Viña, nun polígono que ademais reorganizouse cando Lois Pereiro o mentouno como unha aberración, pero bueno, sei que no fondo non sabía que eu iba a nacer ali. Non, porque Lois Pereiro é un dos meus poetas favoritos. E ademais, creo que, ademais de identificarse comigo, que ademais me din, eres unha cantante de tías, e digo, sí, son unha cantante de tías, e non vexes como me gusta eso, porque hai moitos tipos aos que lle gusto, e como canto tamén. Hai moitos tipos aos que lle gusto, coña, pero as tías sí que nos crían moitas veces para dar moita caña as tías. E, sin embargo, a mí, todo o contrario, eu sempre sentí moito cariño de todas as tías. Sentín que eso é un rollo, bueno, pues que hai moita educación no machismo, pero que desde logo eu, eso, en primeira persona non estou sufrindo. Eu creo que as tías me tratan con o mesmo cariño que os tíos, ou máis. E ademais, que as tías que consideran como a min que un rexistro informal, bueno, sei que moitas veces vulgar, que sempre me decía o meu profesor de gramática histórica, Manuel Ferreiros, eu coñeceredes ali, mas tens que intentar cambiar ese registro vulgar, non? Eu digo, bueno, eu son de polígono, isto é verdade, pero a mí gustame a filosofía e a literatura e todo iso, e era un pouco esa opción cultural, pero fresca, non? Un pouco máis liviana, non? É dicir, a mí, pois, por exemplo, de cantautores, encántame Silvio e encántame Milanés, pero tamén me gusta saber, tamén me gusta que saia unha persona a cantar unha letra que diga algo, pero que leve unha banda detrás e que se poida bailar, non? Non? Isto está guai. E eu creo que iso tamén é outra das cousas que a xente lle gustou. Bueno, falando un pouco de o que eu creo que a xente lle gustou do disco. E chegado a este punto, queredes preguntar algo? Non, en serio, quero dicir, porque por exemplo me podes dicir, pois non, estás equivocado, ou non, pois sí, pero bueno, que consideras desto, ou que sei, se non, sigo dicindo calquera outra cousa, ou si queredes que me estenda en algo do que dixen ata agora, ou algo así. Sin vergonza, por favor, en serio. Si que
sei que é un pouco difícil, pero o que me mola a min é o sea, polo que eu cheguei a facer determinadas cousas deste, porque considero que algo por ser cultural e por ser trascendental e por ser profundo non ten por que ser hiperprotocolario. Podemos falar con... Se queredes decir algo, por favor, decides, sin problema. Bueno, por exemplo, se vos parece, vos cantar unha cousa pequena, así un pouco hai un cantar que isto é porque me saltei esta parte, pero creo que é moi interesante. Unha das cousas que máis ilusión me fai é cando a peña me escreve, cando escoita o disco ou nos ven ver a un concerto e me di: ostra, nunca pensara nisto, hasta que te escoitei dicir, pero hostia, é verdad, non? E unha das cousas nas que máis ilusión me fai é precisamente no rollo da música tradicional, non? Cando a xente empeza a dicir, ostra, pois é verdad, claro, que diferencia hai, non? Entre ir a... Eu agora digo, bueno, pois a ver, todos os que estamos aquí vamos a facer un grupo de traballo de musicoloxía. Vamos a facer un traballo sobre os cantares de Berce. Vos as 4 ides a Bélxica, vos as 4 tal, ti, tal. E despois reunímonos todos aquí outra vez e poñemos en común o que traemos. Todo o que vai sair de aí vai ter diferentes melodías, diferentes armonías, pero ao final a función que cumple é a mesma. Todos van a ser cantares que en cada parte do mundo se fan para dormir un neno. Por lo tanto, é moi difícil que chegues ti con cantar que sea é imposible. Bueno, igual sí, pero non. Normalmente non. Suelen ser cantares que teñen unhas características concretas, que pois con a melodía, bueno, pois tamén é sociocultural, pero bueno, e sobre todo con unha cadencia, un tempo e todo isto máis tendente a dormir e non a poñelo nerviosa. Entón, eu sempre canto un cantar que, bueno, moitos debemos coñecer seguro, porque é un cantar que gravou Lelía no seu primeiro disco, que era un disco de música tradicional, non había case arranxos, ainda non era un grupo folk, era un grupo tradicional. E sempre digo que ese cantar en concreto é un cantar de traballo, e podemos imaginar incluso o que di, ademais, este cantar, porque o que di a letra é hipercaracterístico, se vos fixades, porque hasta fala totalmente dunha vida moi cadela, que ademais que non hai que ir lonxe a buscala, que a tuveron a xente da xeración dos meus avós e a xente da xeración de pais de xente de aquí. E o cantar... Perdón. Que di así? Dime. A miña nai non me quer, porque non vou a fiada. Se non fago a non recollerei a nada, non recollerei a nada. Ai la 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 la, ai le le. Bueno. Yo lo pago. Este cantar, precisamente, foi o que lle cantei a Rui Veloso, falando un pouco a raíz desta conversa que estamos tendo, que, bueno, que eu solei loca, pero bueno. E lle
cantaba este cantar e o tipo quedou completamente flipado e díxome, non por como cantar eu, desde logo, senón por o cantar en sí. Bueno, o tío tamén me dixo, que bonito, non? Que voz, que... Pero non que voz referíndose tanto a miña voz en concreto, senón o xeito de cantar que temos nós. Que non son eu, que somos nós. Que somos nós, que é como cantamos nós, non? E o tío decía, ti cantas isto nun estadio en Brasil e tíralo abaixo, cunha microfonía, cantas isto nun estadio e tíralo abaixo. E é verdad, claro que sí, non é eu e calquera que o cante decentemente, porque o cantar ten potencia por si mesmo. O que di ese cantar, que é a textura de vivir presa na túa vida, presa, sin posibilidade ninguna de avanzar e de sair da merda, con perdón. A miña nai non me quere porque non vou afiada, se non fago a sementeira non recollerei nada, quero dicir, sabes? Igual que un tipo en Mississippi, exactamente igual, é dicir, é a vida como unha prisión, desde a cuna, desde o momento en que naces. E iso, o que sale desa voz, non é nin os Estados Unidos, nin a India, nin Inglaterra, nin a Galiza, é a esclavitude. E a esclavitude tuvémola aquí. É este paso... E este paso volve pronto. Entón, a melancolía que nace da jorxa da esclavitude, para min, entre todas as músicas de raíz, é moito máis a unión que a diferenza, porque ao final, ti escoitas unha canción gospel, eu invito-os, por exemplo, a facer ese exercicio, a coller en Alan Lomax, ten unhas grabacións que podedes acceder en internet gratuitamente, non as tedes que comprar, podedelas descargar, hai moitísimas grabacións de traballos etnomusicolóxicos que son, bueno, facilmente tampouco, porque non todo o mundo di, que fixeches hoxe, mame, baixeime los PDFs de, non, Miley Cyrus e todo ese rollo, que dixo eu, coño, o sea, coño a tipo, podes a chupar un sacho e vende isto, como, bueno, pero o rollo é que tedelas na rede, tedes as grabacións de Lomax e eu convido-vos, por exemplo, a coller calquera, por exemplo, o volume de Alabama, que son multitude de tracks, algúns de 30 segundos, outros dun minuto, que salen vellos e vellas cantando. Alan Lomax chamas, Alan Lomax. Lomax, de feito hai unha peli, porque, bueno, quería apuntar esta chica. Entón, de feito hai unha peli que se fixo en Alemania, tamén moi interesante sobre a súa vida, se te interesa. Bueno, o rollo é que... Joder, macho, como me perdi. Coller un track, pois eso, unha grabación, por exemplo, de unha destas mulleres, que o que ibas a escoitar é unha muller bella, que no ano 1930 o mellor tiña 70 anos, cantando un cantar con... Esto é escoitar, Pero exactamente o mesmo que escoitaron a tía galega, pois que foi grabada é o mismo, pero é o mismo xeito de cantar, o mesmo xeito de colocar, é verdade. Na parte bajo guai, non é verdade. Sí. É verdade. Entón, é exactamente o mesmo. E eu creo que hai que intentar erradicar, e é unha das cousas máis importantes para min, e podedelo creer, para min das cousas máis importantes de poder estar de poder ter un disco que escoite a xente e un micrófono é poder intentar romper estes rollos, intentar romper o rollo de como se pasa da muiñeira ao rock and roll, como non eres música porque seas música tradicional, a música gallega é unha mierda pero el blues mola, ser cantareira é un rollo e é como moi de catetos, pero hacer rock and roll mola. Mira, tío, o rock and roll é blues subido de tempo. É dicer, a única diferencia que hai entre Chuck Berry e Budiño é que Budiño nació aquí. E Chuck Berry non sabemos onde nació. O caso é Budiño por decir colliu unha muñeira, ou Mercedes Peón, colliu unha muñeira que se cantaba aquí dunha maneira, que era muñeira de... Marástima non ter aquí unha maneira. Muñeira bella de Cerqueda,
E muller e bella de Cerqueda tocase así. En Cerqueda sí que hai home está menos. E chegou Mercedes Peón e dixo, como? Vamos a monter aquí unha banda do millón. Colleu a dos mellores instrumentistas que había naquele momento en todo o país e puxo a tocar tum, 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 unha fanfoña e un baterista, e iso foi o que fixo Chuck Berry co blues, exactamente o mesmo. Ao final o rock and roll é un folk, casi, non? É coller unha música de raíz que ten moita potencia e vestila cas posibilidades que nos dá a música moderna, que son moitas posibilidades técnicas, sobre todo, non? E sobre todo de riqueza de instrumentos, non? E iso fai que se adapte moitísimo máis a un oído do mainstream, do grande público, non? E entonces que se consuma mellor e, bueno, tamén que se xa máis divertido de facer, porque a mí que me gusta moito a música tradicional, que é a miña favorita, sí que é certo que, bueno, mola un montón, pois, coller e facer darle unha reviravolta a unha canción tradicional, non? E facela de outra maneira. Outra cosa que fago a veces, vou coller a citar, é hai moitas cancións que damos por sentado que son as melodías, non? Por exemplo, hai unha canción que eu sempre canto, normalmente en estado un pouco de ebriedade. Vou facer aquí isto para que me vexades, vale? Podo? Unha canción que coñecedes todos, seguro, porque eu coñecida, joder. E eu sempre lle pego unha volta e dixo, a música é o que ti queres que sea, pero ao final isto é unha coña, porque cando canto esta canción, bueno, eu teño colegas, eu aunque falo en gallego, teño colegas de outros países, non? A peña alucina, porque eu vivo nunha cidade tan cosmopolita como Coruña, verdad? Que é trilingüe como seu antigo alcalde. Que eu teño un colega que un dos meus mellores amigos da alma é alemán. Só fala inglés. E prácticamente eso leva a que nunha cidade tan cosmopolita como Coruña casi só pode falar comigo. Eu fui a Alemania a cambio e falei con todo Dios, entón non sabía falar inglés, non? Entón, cando lle canto esta canción, a xente de fora, a veces fago a broma, non? De, isto é un country, e a peña se lo cree, totalmente a pies juntillas. Eu digo, isto é unha canción country, e canto esta canción. Para cantar como a mí, para cantar como canto, para cantar como a mí, non abra la boca tanto, non das tira hierba, daré un abrazo, no me ven querer, no me ven querer, no das tira hierba.
Non o dixades, por favor. Esta é unha mostra, ademais, que se vos fixades, se eu esta canción a cantara en inglés e non a coñecera, se non fora Carolina, axudaría bastante tamén. A melodía non ten unhas características especiais, quero dicir, tampouco unha melodía que sone especialmente gallega ou especialmente de outro sitio. Ten uns intervalos moi normais, moi habituais, moi convencionais dentro de moitísimas músicas, non? E, ademais, en certa maneira, non deixa de ser pois o mesmo que o rock and roll, só que en vez de coller e facer rock and roll do blues, pois facemos rock and roll de unha muñeira, pero bueno, non nos olvidemos que o country, que isto sería máis ese rollo hillbilly, que se chamaba nos anos 60, bueno, 50 nos Estados Unidos, o rollo hillbilly, non bebe só da tradición negra, bueno, bluesé, o sea, do blues, non sei, estritamente sureña, sino que bebe tamén da tradición irlandesa. O sea, bebe dunha cultura musical europea e non africana, porque ao final o blues decimos moito americana, pero é africana, sabe, o de abaixo, eso nacido ali porque os esclavos viñan de ali, non? Non sei como vou, porque non me río un montón, que? Como están? Sí? Menos 10, menos 10. Bueno, eu, non sei, se queredes preguntar algo, calquera cousa... Pode seguir que vas ben. Pode seguir que vas ben. Estás tocando. Cántanos algo. Queres cantar algo máis. Dixeches que agora malvives da música. Quere decir eso que xa non impartes docencia? Porque creo que se perdeu unha grande dinamizadora musical. Supoño que quen poida terte como a profe verá a música tamén desde o prisma que ti ofertas. Entón, esa é a miña curiosidade. Moitas gracias, señor Paco, porque ademais é unha das miñas paixóns, a docencia. Eu iba para eso, non? De feito, hasta fixemos oposicións e todo. Pero, bueno, ao final, sempre tengo posto no camino. Pero a mí sí me gusta moito a docencia e sí me gusta moito ensinar. E, home, sí, creo que solo de unha clase agora mesmo é o que me permite a mí agora mesmo, por sorte, o que me permite é dar unha clase. Non podo dar, como daba antes, 9 clases, non podo. Pero creo que os meus alumnos non teñen grande sorte en moitas cousas porque, bueno, ensino iso que eu sei, herdan as miñas virtudes e os meus defectos, como cantante e como tocadora. Pero creo que sí que unha cousa que me mola dos meus alumnos en xeral e que vi moito é, pois, a veces que os meus alumnos chegaban e me decían: "Joder, Xés, tío, é que chegamos a foliar, tío, non é moi regalado", sabes? E eles sí que, o que sí que me centrei moito sempre en ensinarles que a música había que cantar ben, hai que tocar, e eu sou moi estricta, en plan, non vas pensar, son bastante teniente o nil, non? En plan, hai que tocar moito tempo e tal, pero despois sí que lles presta moito, o sea, nos divertímonos moito e vemos a música como algo que hai que facer ben, como todo nesta vida hai que facelo ben, pero tamén para divertirse e gustarnos. E agora mesmo só dou unha clase, nada máis, pero por min daría moitas e, sobre todo, digo a verdade, e sono fatal, pero, o sea, nin presuntuosidade nin falsa modestia. Sempre me quedou un pouco de pena de non dar clase a nenos, porque eu creo que en xeral nas aulas de música, e non de música, pero bueno, neste caso estamos falando de música, nas aulas de música en xeral e da música tradicional en particular, a veces perdía, creo que o máis importante a veces para un neno é inculcarlle precisamente este cariño polo que fai, máis que conseguir un certo nivel. Creo que un certo nivel xa virá cando ti lle inculques o suficiente cariño como para que él siga por sí propio e non porque ti lle digas todos os días ás 5, vai, porque tens que ir, non. E sí que cos nenos que me levo guai, porque sempre digo que son humanos sin corromper, entón, gustan os rapaces.
Pois sí que me quedou un pouco de pena de non dar máis clases de nenos, de non dar clases a nenos e a nenas pequechas, porque sí me gustaría moito, é unha cosa que me gusta moito, personalmente, sí. Non sei se contestei a tua pregunta, e algunha máis. Bueno, os da miña xeración estamos encantados. Os de 25? Sí, estamos encantados de ver que unes toda unha tradición co futuro. O sea, non te queda chanclada, como decías en Rosalía. Pero eu estou preocupado desde hai tempo, desde que teño netos, que non recordamos moitas cancións de cando éramos pequenos. E hoxe os rapaces apenas teñen cancións, hai moitas cancións, pero non están suficientemente distribuídas, non chegan a todas as casas cancións galegas que poden recordar pois depois de maiores, porque o que recordamos menos, o que recordamos todos, é o que aprendimos de pequenos. Entón, eu creo que é un campo impresionante para traballar e que persoas como aquí serían as indicadas, desde a nana hasta as cancións de non sei, de festas, de cumpleanos, de excursións, de, que sei eu, cantidad de momentos en que os nenos poden disfrutar cantando e cantando na nosa lingua que non existe, porque van á escola e veñen cantando en castelán. O sea, é un mundo que alguén o ten que traballar, dado que a administración non solamente non o traballa, sino que estraga o que hai, pois ten que ser eso que chamamos a veces a sociedade civil, a iniciativa privada, ou quen o faga, quen o faga. E entón estamos contentos de que haya xente como ti. Sí, obvio. Sí, unha cousa, eu estou de acordo e moitas gracias por a parte que me toca, pero aí creo que hai unha cousa e é que efectivamente hai poucos discos, hai moi poucos traballos, como ben dís, pero creo que ao final, polo que realmente os nenos non saben cancións, máis é pola autonegación dos pais que pola carencia de material. Quero dicir, se se abolise esa autonegación, se se abolise a idea absurda, porque eu cada vez que saio deste país meu que se chama Galiza estou deixando volver, pero tamén é verdad que a veces descansa na cabeza que porque hai nada que fun a Barcelona e a hostalería e de intentaba explicar a María Coma, que é unha das mellores pianistas de jazz que hai en Cataluña, que nos coñecimos nun concerto en hostalería, e eu intentaba explicar, me decía, joder, Sesme, pero ti, unha tía que ademais quero decirvos que é como, éramos o sol e a sombra, el yin e el tónico. Ela é unha tía que como un cisne, é super delgada, elegante, e ten esta cousa que acaricia o piano, que parece que non o chega a tocar, pero o piano sona igual. E despois eu. E no mesmo escenario, pero era un rollo moi bonito, e me decía, facendo un blues e moi guai, esa potencia de dúas cousas que son reais, cada unha desde o seu punto de súa peculiaridade. E a tía me decía, hostia, pero isto, guai, non? Aí dicía, bueno, claro, aí o problema lingüístico, pero por que? Digo, porque, ostras, porque ali se falas gallego, tía... Me decía, pero por qué? E eu lle decía, isto é verdade, e lle decía, porque ali hai unha idea de que se fala, mira, isto é moi fácil, podería facerche aquí, non sei, unha descripción da sociolingüística de Monteagudo, pero é moi fácil. Nunha cidade galega, polo xeral, cando falas galego, ou eres de la aldea ou eres del norte. Isto, hai xente que di exactamente así, que xa é triste, non? Total, que non o cría. Non o cría, me decía. Pero se falades máis dunha lingua. Non, pero por que? Falades dúas. Como a nós. E dicía, xa, tío. Me dicía, que eu eso non o entendo. Digo, non, nin eu, a ver se vas que a mí me explica. O mellor, fai-me un favor. O caso é que me descansa a cabeza e veño e digo, jova, que guai, non? É dicir, a idea de que cantas máis linguas fales mellor, de que unha lingua non é nin de cultos nin de incultos, porque eu
falo gallego e Belén Esteban fala español. Creo que non fai falta decir absolutamente nada. O caso é que se abolise esa autonegación, os materiais que hai chegarían polo de agora e a peña animaríase a facer máis, creo eu, non? Chegarían polo de agora. Sabemos suficientes cousas como para suficientes cousas en galego, porque ademais é unha cousa que sempre dixo e creo que aí podes pensar como a mí ou estar equivocado, que se a xente falara inglés como fala galego, o sea, se a xente entendera inglés como entende galego nas cidades galegas, todo o mundo se consideraría bilingüe completamente, é dicir, nativo, casi. Se a xente entendese absolutamente todas as variantes dialectais do inglés, incluso algúns escoceses borrachos, que eso é prácticamente imposible, eu estou segura de que eso é imposible. Cando se escrito digo, non, están vacilando, non están falando. A xente aquí entende galego, pero entende galego, entendeme a min, entendeme a sericos que falan así, tamén entendo. Perfectamente, porque eles din, no, yo ese gallego non lo entiendo, e se te poño aquí 1000 pavos agora mismo, por decirme o que acaba de decir esa bella, enténdelo ou non lo entendo. Porque eu quería que algún te dixe, es que non te entiendo lo que me dices. No, espera un momento. Sacarle un maletín e poñerle ali, digo, señora, ¿puedo volver a decir eso? Te lo llevas si me dis o que acaba de decir esa bella. Me cajo en Dios. Envíano todos cajando virutas. Nada, ese é o rollo. Entonces, para mí, o rollo da autonegación da lingua é exagerado e é ridículo e é cateto. Eu sempre digo, no, tío, cateto é ti, tío, é catetísimo, tío, que falas dúas linguas, que podes falar en Brasil, en Angola, na Guinea-Bissau, en Mozambique, en Cabo Verde, en Lisboa, en Macao e en Mazaricos, que mola máis que todos os antes xuntos. E te avergonzas, tío. E eu podo ir, solo falo galego, español, un pouco de inglés, e podo ir a todo o mundo. Non se me cerra nada. Fui a América Latina e falei español, fui a Europa e falei inglés, fui a Portugal e falei portugués. A mí non se me cerra nada, a miña lingua non me cerra absolutamente nada. E ademais vou dicir unha cosa, e isto, por favor, de verdad, que non sone como que me quero estou tirando de flores a mí mesma. O 15 de setembro tocamos no Festival da Luz, non? Tocamos con un tipo que se chama Fito e Fitipaldas, Fito Cadrales. Eu son superfan de Fito, a mí gusta moito Fito. E ademais, son máis fan aínda do seu guitarrista, que se chama Carlos Raya. Bueno, nós estábamos tocando no Festival da Luz e isto conto como unha anécdota para que a veces onde quero chegar. Bueno, nós estábamos tocando e volvemos ao backstage, aos camerins, e chega Carlos Raya, que eu pensei que iba a ter que ir poñer un enema porque non dejaban 3 días. Chega e dime, dame unha preta e dime, pero eres la hostia, cantas de la hostia. Yo no te entendí una puta mierda. Ahora, así mismo me dice, ahora, muy bien, joder, sonáis cojonudo. Bueno, sobre este así de música fala moi ben. E estábamos no camerín e ven toda a crío de Fito, os seus guitarristas, o baixista, todos os seus managers, que ten dous, e porque é vasco, e entón chega... Son de Bilbao, nace donde les salen de los cojones, pues eso. Igual, yo tengo 2. Vosotros 1, pues yo 2. Bueno, pues entonces chega o manager y me dice, oye, pero tú cómo cantas, ¿no? ¿Cómo cantas así? Digo, hostia, mientras cantas yo lo bajo. Hostia, pero sois potentes, ¿eh? Y me di Fito, dime, me ha gustado, me ha gustado mucho. Y oye, le habéis gustado al polaco, el polaco é un dos managers. Le habéis gustado al polaco, y ese pavo é o dono de unha das, por non decir, a produtora máis potente que hai no Estado español. Leva os grupos máis potentes do Estado español e recibe ao ano maquetas
maquetas e maquetas de rock and roll que non escoita. O que escoita e fai, me aburro, me aburro, me aburro. Collío, e isto contou o Fito, dixo, estábamos enchufando e empezastes a tocar. E entón salimos a escoitarvos. E dixemos, hostia, tú, isto suena de la hostia, E ademais seguro que dixemos así. E entón, o manager e me di, tu manager onde está? E eu digo, ali. Moi ben. Vai ali e digo ao meu manager, dille, mira, podes invitar unhas jarimas? E lle di, sí, claro. Foron garimas a que non sei se di, cervezas. Van aos tal, isto me contou o meu manager, dime, suenan increíble. Tienen un sonido brutal, son moi potentes. Dame tu número porque te quero chamar. Nos pensábamos que será un rollo de, bueno, te quero chamar, e chamounos ese mércoles, o sea, aos 3 días. E dinos, bueno, a mí non, a meu madre, dille, Iván, quero haces en Bilbao o día tal de agora, este mes. Un festival que venen grupos de todo o mundo. E que para ir a ese festival, tens que presentar unha maqueta, pasar un proceso de selección durísimo. E, pois mira, compartí o escenario ese día con unha tía que se chama Beth Tito, que é a cantante dun grupo que se chama Gossip, que agora mesmo peta en todo o mundo, nos 5 continentes. E a primeira vez que un nome dun grupo gallego apareceu na camiseta dese festival foi o noso, e foi en gallego. Nin en español, nin en inglés, en galego. E deso estou moi orgullosa, porque estou moi farta xa de que a culpa a teña sempre a miña lingua, e que a miña lingua non é culpable. Serei que eu non canto suficientemente ben, ou que eu non o fago suficientemente interesante, pero non a miña lingua. Porque estamos fartas de escoitar todo Dios cantar en inglés, e hombre, miña nai mola mazo escoitar a cantar Wachini, sabes o que che quero dicir? Nin Dios sabe o que canta, o que está dicindo, o que está escoitando, porque sempre falo o mismo, que sona chiste, pero que non é un chiste. Houve un grupo estadounidense que tivo ao mundo inteiro, a un estado cantando Everybody, yeah. Eu chego a un escenario aquí en Galicia e me poño a cantar todos, hostia, a miña nai primeiramente nega que é miña nai. Isto é o primeiro que pasa. A peña diría, pobriña, non? Es especial. Pero desde logo non me comprarían discos, se non os gravarían e, home, podría acabar pois sendo a Cañita Brava en feminino. E digo moi en serio. Pero a xente é guai porque escoita esa música e non é música que entendan. Para ben ou para mal, isto é unha realidade. Agora mesmo a xente no mundo non necesita entender os contidos do que escoita para consumirlos. E iso a nos colócanos exactamente na mesma posición que todas as demais linguas. Todas as demais. Para ben e para mal. Non? A maiores, para mal, colócame na mesma posición, pero para ben, eu fago un rock and roll que vos podedes entender o que digo. Para ben, pasa iso. Para ben eu podo cantar un rock and roll lúdico que diga eso, toda atrás de ti, que non é nada máis, non é pretencioso, é unha broma, é un chiste, é unha festa, e podo cantar cosas máis serias, e podo cantar unha canción de amor, que ademais de ter un violín moi... Porque eso sempre digo, eu non serei moi boa, pero os meus músicos son a hostia. O meu guitarrista é a hostia, os músicos que fixeron este disco... Nani, por exemplo, Nani tocou, non se me ocorre, Nani ten un Goya por... Nani é un pianista de jazz, e agora está nominado outra vez por Arrugas, por exemplo, gañou premios estatais e internacionais. Sergio Delgado, un pianista cubano que tocou Revelarse a Conciencia, que é impresionante, que tocou con grandes músicos. Man, percusionista de Magna Lubre, e ademais, bueno, todos eles, todos,
o violinista de Budiño, Alfonso Merino, que tamén está aquí. Bueno, aquí hai musicazos, musicazos. E aparte de haber xente que toca que te cagas, aparte de entendedes o que din as cancións. Isto é hiperimportante, para min é hiperimportante. Despois outro rollo que ten este disco, que non o dixen, que fala que... Eu quixen volver un pouco a esencia dos discos dos discos que eu consumo, que son os discos de hai 40 anos. Entonces, a grande maioría, os rock and roll están gravados todos xuntos, non están gravados por pistas. Normalmente agora a xente grava por pistas, nós gravamos todos xuntos na mesma habitación. E as lentas, por así decirlo, o pianista e eu, a canción que hai aquí, para ben ou para mal, é unha toma. O sea, non pode pasar como Paulina Rubio, que despois escoites o disco, e despois vas ao directo e dices... Dices, hostia, si matámonos un coche de 3 semanas, que... No. Parecíase moito. Pois o rollo é que esta canción, por exemplo, está grabada bueno, estes comentarios son así que meto porque non son así formal, está grabada o piano, está grabado a vez que a voz. É dicir, nós puxémonos a cantar e cantamos. Eu non canto máis que o que vedes aquí. Mellor que isto xa non canto. É verdad, e non quixen recorrer demasiado a tecnoloxía para retocar erros. Aquí hai moitísimos erros. máis meus que deles, pero de todos. Pero non quixen recorrer porque creo que na actualidade, precisamente un pouco por ese ego que temos a veces, de querer ensinar algo que pois vai en detrimento da originalidade, da autenticidade e da potencia, da intensidade do que hai aquí. Porque limamos, e cando limas vai a menos, non? Entón, isto é outro rollo que a mí tamén que estou moi orgullosa deste disco, que neste non hai tanto, en min sí, a mí nunca me gustou que me retocaran demasiado. De feito, xa se nota, porque aquí hai cada desafine do millón, pero aquí, que é un disco que xa está un pouco mellor cantado, pois, eso, que non hai... Prácticamente todo o que escoitades está feito do xeito máis natural que se pode, intentando facer un disco que sexa escoitable máis de unha vez. Non sei. Non sei, se queredes preguntar algo. Eu desculpome se fui moi... me alarguei demasiado. Cando vas a cantar aquí no Valmiñor? Tes na xenda algún... Joder, tío, eso é unha putada. Bueno, pero non tengo fan ni... Nunca me sei os meus concertos, só me sei o siguiente. Pero se vos interesa en Lugo, cantas na cabeza. É que é verdade, eu sei os meus concertos porque non son moi despistada, entón solo non me sei nin cando empezo, nin nada deso. Só sei a que hora teño que estar na furgoneta. Tens que estar ás 4, estou ás 4. Pero non sei que teño que... Pero no Facebook seguro que tedes un sitio onde podes mirar. No Valmiñor estuve nun instituto aquí, que ademais me pasou unha cousa super bonita, que se me permitides vos vou contar que foi das cousas máis bonitas que me pasou na miña vida, pasou aquí. Fomos ao Instituto Valmiñor e fomos eu e o Titi, eu e o meu guitarrista. Fixemos un concerto. E claro, chavales, eu ainda me acordo de cando era rapaza, pois claro, van a venir a dar un concierto. Joder, que rollo, tal, non? E claro, chegamos nós, que normalmente para ben ou para mal, pois claro, dos tipos novos, formidos, dos tipos tal, pois entonces, claro, ao principio, hostia, a ver, vamos a darlle unha oportunidade a esta xente. E entón, eu empecéis a falar, empecéis a cantar, cantamos. Fixemos un concerto normal, pero eu para eles sempre me centro un pouquinho máis en falarles de determinadas temáticas que son moi importantes para mí, non? E unha temática moi importante, falan moi moito de que hai moitos casos de anorexia nos institutos. Eu fui a moitos institutos xa, e, bueno, pois dime que casos de con 11 anos, con 12 anos, moitísimos casos de anorexia, cada vez máis, e cada vez máis precoz, sobre todo. Neso fan moitísimo fincapé.
Entón, unha cosa que lles falo sempre, e isto é verdade, pois sempre lles digo de coña, pero é a verdade, o sea, eu son orfa de pai, entón criei-me con meus avós, non? E tuve unha crianza porcina completamente. Normal, porque era come máis. E como me di un colega meu, que tamén se criou cos abuelos, dixo, eles dábanos e nós non decíamos que non. Efectivamente hai unha complicidade, pero, claro, eu sempre decía, fui unha tipa que pesaba 80 e moitos kilos, eu botei corpo rápido, xa era un pascualín, xa era moi grande, con 14 tacos, xa era unha rapaza alta. Entón no instituto distaba moito de ter prestixio social. Eso e o flequillo que minha nai me obrigou a levar hasta que cumplín 16 e mataronme socialmente. Entón tive que dedicar aos estudios, refuxiarme nos estudios, isto é verídico. E entón, distaba moito de ser tal, que sempre les digo de coña, pero en serio, nós non temos que ser nada, non temos que ser todo o que a sociedade nos di que teníamos que ser. E ademais, a mí me parece que no meu caso foi unha grande sorte, que no momento onde un individuo forxa os seus valores, que na etapa onde comeza a ser un adulto, que precisamente na adolescencia, pois eu estivese máis preocupada de estudar e de sair cas miñas colegas e cos meus colegos e de xogar e de tal, que de gustarlle. Evidentemente, gustaríame gustarlle e xa non tiña opción, pero, bueno, o caso é que non me matou, desde logo, e que nós non temos obriga de ser guapas ni nada deso, que mira, a mí, cando me gusta un tío, gústame por si me gusta o que hai dentro de aquí, deste cascarón. Se non me gusta, pode ser por fora bonito que sexa. E que nós é o mismo, e que realmente vai ser o mismo. Bueno, despois sempre lles digo unha coña, sempre digo, tías, vos agora estudiade, cando cheguedes os meus anos, ides vos hinchar. Sempre digo. O rollo é que, ao final, que me río un montón, cando acabamos o concerto, despois de falarles de todo isto e de botarles un pouco tamén por terra ese rollo de que unha persona que cante rock and roll, que leve unha estética determinada, non estudia, por exemplo. Esta é outra cousa que eu lles digo sempre, isto non é así, en absoluto. De feito, a mí eu sigo estudiando, a día de hoxe sigo estudiando. Unha das cousas que me permite a música é poder seguir estudiando. E despois de todas as barreiras, eles cambian moito, un pouco, algúns cambian a súa forma de pensar. Entón, estaba firmándoles os discos, que iso é igual, que veñan e que che piden que lle firmas os pósters, os libretas e todo ese rollo, non? E entón ve unha rapaza, así gordechiña, con moitos granos na cara, vamos, o que ven sendo carne de cañón, porque aí é carne de cañón moi serio, e que non estamos falando en coña, estamos falando de unha persona que probablemente lle orixina un trauma de por vida. O sea, así mismo. Entón, ven e me di, super nerviosa, e me di, podo darche un abrazo? E eu lle digo, pois dar 3 millóns, e se me permites que cho deo a ti, pois é un orgullo moi grande, moitas gracias. Pero para mí foi increíble, e aí volvo un pouco ao principio, ver que era necesaria a figura un pouco da antiheroína, e da antiheroína declarada e orgullosa e digna, non crendose máis que ninguén senón o mismo. É dicer, eu non son guapa, nin teño obriga de selo, non son unha modelo de pasarela, nin teño obriga de selo, son abondo, porque son igual que os demais, non? E iso que o dixas desde orgullo, e sobre todo un pouco sí que é certo que eles consideren que se pode molar dentro desta actitude. Porque isto é importante, porque eu son da xeración xabarín, que foi a xeración de o gallego mola, porque salen os diplomáticos de Monte Alto cantando churras, churras, churras. Porque, home, te tens que centrar nos vellos de lugar cantando os vellos de Juá. Hombre, é difícil. Que che saia orgullo sendo un rapaz da Coruña. Vamos a ver, vamos a falar de verdade. E iso que facía música tradicional. Pero, home, é así. Ahora, eu sei a Xurxo Souto cantando
cantando ano 37 de guerra civil, digo, hostia, hijo de son, ¿no? Entonces era importante tamén que aparecese eso, unha persona que lles dixese, tíos, si molades ou non molades, non é polo gallego, é por outra cousa, pero o galego non é un obstáculo para molar, nin para facer rock and roll, nin para ter discos, nin para tocar en Lisboa ou en outros sitios como eu toquei, e en outros que vamos a ir porque estamos empezando, nin para nada. Eu creo que ao final, bueno, o galego para mí o único, eu que quero moitísimo a miña lingua e sempre digo que no malo é igual que as demais linguas e no bo pois a min abriu moitas portas e sobre todo fixo que moitísima xente me escoitase, me entendese e cantase as miñas cancións. Creo que puxeches ao remate, non sei se era tu intención ou non, son as 10:20 por aí. Si non hai ninguna pregunta máis, eu creo que xa podíamos ir rematando, que vos parece? Alguén quere preguntar algo máis? Bueno, se ocurre sempre unha idea bastante tópica, me parece, que é un pouco, non sei se Villadoiro foi un conxunto que dignificou ao folclore galego, non? Ti estás de acordo con eso? Pensas que fixeron esa labor que, por certo, digamos, que finaron? Que? Acabaron, vamos. Pero o seu final... Villadoiro? Sí, Villadoiro fixo unha pasada polo noso folclore, porque ademais foi un grupo que foi para mí o pioneiro de... O sea, xa non por pioneiro, sino porque durante moitísimo tempo seguiu sendo un grupo folk, pero tremendamente ligado á tradición. O sea, agora é normal, os músicos experimentan, alonxas un pouco máis da sonoridade galega. Sin embargo, Villadoiro sempre estivo hiperligado a... De feito, eu levo Villadoiro no meu móvil, non? Con moitos grupos de folk e de outros estilos. E, ademais, creo que é un exemplo bastante guai do que eu decía antes, do que fixo Chuck Berry co blues, pois eles o fixeron con Miñeira do Areal, non? E que ademais, fíjate, é unha tontería, pero non sei se influiu ou non, pero na miña clase, no meu cole, en vez de, no meu cole o que fumeu, en vez de sonar trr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 
Que xa era outra forma de ir á escola, Sí, sí. Pois sí, para min, ademais, Roy Casal é amigo meu, que é o fillo, bueno, un deles. Moi ben. Entroncando co que ti decías antes, que o de fora sempre vale máis que o galego, e por Milladoiro, e me lembrei de Andrés do Barro. Hostia, Andrés! Finado. Entón estaba eu pensando, si lograres, igual xa lograste, se eu non me entero, pero bueno, si logrades un éxito a nivel estatal, non te digo a nivel internacional, como que no seu momento logrou Andrés do Barro, porque foi coñecido alé en Galiza. Paradoxalmente, bueno, crees que paradoxalmente teríades máis éxito aquí, por efecto espello? Ou, bueno, que análisis fastides? Bueno, primeiramente hai un rollo que, ademais, hai un, bueno, aí sí que hai que ir un pouco a situación, que estamos en momentos históricos moi diferentes. Sí, por eso. Claro, hai un rollo que é básico, non? E a diferencia
o tratamento das problemáticas dos estados-nación antes dos anos 80 e despois dos anos 80. É completamente diferente. Entón, antes dos anos 80 non só Londres do Barro, María Hostiz tivo semanas nas listaxes dos éxitos en Madrid, o sea, con Ollos Verdes son traidores, con... Bueno, cantaba na beira do mar, e esa canción estivo semanas en Madrid, nos primeiros postos, igual que estivo Corpiño Xeitoso de Andrés do Bar. E a charanga de Juan Pablo. E a charanga de Juan Pablo, efectivamente. Eu creo que era un momento donde, aquí vou facer un mini discurso plastón, se non vos importa, que é os nacionalismos, as dictaduras de Europa do século XX beben das filosofías alemanas etnonacionalistas, herderianas en concreto. Entonces, unha das cousas que se fixo desde esas dictaduras sempre foi a exaltación das culturas populares, como o que se chama na antropoloxía marcadores diacríticos de identidade, que son basicamente os elementos culturais dunha comunidade que sirven para a exaltación da nación como nación diferente das outras, non é dicir, pois o que se fixo aquí, falando así tal, como por exemplo a lingua en España, en este caso no Estado español, o español, e pois a cultura, o flamenco, a cultura andaluza pasou a representar o Estado. Pero non nos olvidemos que foi Franco, precisamente, que agora que está, eu creo que está bastante á dereita dele, foi Franco quen subvencionou a sección femenina e as seccións dos coros e danzas. Por qué? Porque estas mesmas institucións análogas habías na Alemania, curiosamente desde o socialismo, desde os régimes socialistas, non houve ese impulso das culturas, das músicas tradicionais, porque se centrou sempre máis na loita de clases que na exaltación dos elementos nacionais. Pero o caso é que Franco pagaba iso. E, por suposto, como España, una grande e libre, España 1 e 51, pero el gallego, o galego, collemos o mapa da península, bueno, quitamos Portugal, e a Moiñeira, a Xota Aragonesa, outro, temos imaxes e imaxes do nodo de demostracións dos coros e danzas, efectivamente, de todas as regiones deste nuestro grande España, no outrora imperio, na televisión. Entonces, estamos nun momento onde existe a posibilidade de falar galego e demostrar outra cultura española, non nos olvidemos deso, outra cultura española, e de que esa cultura española conviva cas demais, porque ainda non estamos nun momento onde non a lingua, cuidado, a producción cultural das nacións periféricas de Cataluña, de Euskal Herria e de Galiza supoña unha disidencia que agora se chama terrorismo, porque iso é así. Agora toda a disidencia chamase terrorismo, todo é ETA. Eu falo gallego é ETA, todo é ETA, entendes? O sea, isto é un problema, isto é así. O rollo non é terrorismo, se criminaliza a disidencia. Entonces, agora é impensable que eu estexa na lista dos 40 principais. Este non é o único motivo, o outro é que canto vestida. Este é outro motivo importante para non sair dos 40 principais, efectivamente. Pero este é un motivo importante, é dicir, agora mismo non estamos noutro momento. Bueno, para contestar isto necesitas persoas máis, pero diricho unha cousa. No, pero diricho unha cousa, e outro rollo tamén de dicir, non é presumir, pero para decir, mira que hai grupos aquí que cantan en inglés, porque hai que decir tamén que o español é unha lingua que... O sea, aquí non hai grupos de blues en español, só hai grupos de blues en inglés, non hai grupos de funk en español, só hai grupos de funk en inglés. E non é aquí, é en todo o Estado e en toda Europa. Ti vas a Suecia e todos os grupos cantan en inglés. O sea, cuidado, non é só... A lingua hexemónica é o inglés e todas as linguas que non sexan o inglés serán a la mierda. Español, sueco e francés e todas. Pero nós vamos a facer en xaneiro, a nós patrocinounos co Xeño Destrozado Radio 3.
non vou decir evidentemente con quen. Con nós presentáronse outros grupos e só nos escolleron a nós e nos cantamos en galego. Vamos a facer os concertos de Radio 3 en xaneiro. Con nós presentáronse outros grupos e só nos escolleron a nós de aquí, en galego. Presentáronse os grupos en inglés, presentáronse os grupos en español e presentámonos nós. E vamos a facer nós os concertos de Radio 3 en galego. Como iso vai influir a tal? Non vai influir, quen ve Radio 3? Quen ve eses concertos? Ninguén, pero bueno, si creo que triunfaríamos máis. Sinceramente, non creo que vendésemos máis. Creo que nós vendemos moitísimos discos, vamos aos concertos e vendemos moitísimos discos, pero probablemente o que sí que cambiaría sería, si respondo a túa pregunta, o que sí que cambiaría sería moi probablemente a visión de si cantas en gallego non llegas a ningún sitio. Entonces, que provocaría? Probablemente, y esto quiero decirlo porque a mí non me gustan nada os localismos, igual que si aparecesen tamén grupos cantando funk en español, que non hai grupos que canten funk en español. Se agora aparecesen en Madrid grupos que cantan funk en español, soul en español, rhythm and blues en español, e en Galiza, o que cambiaría sería a idea que está matando realmente, sobre todo o discurso, a letra, que está matando de que só se poden chegar a algo cantando en inglés. Ou só se pode facer algo se é en inglés, non? Isto sí que creo que se mataría. E, bueno, e en contraposición co español tamén, porque sí que é certo que, bueno, pois, Serrat, para ser Serrat, ao final, canta no que canta. E se eu poidese chegar a ser como é Serrat, imagínate, non? Se tivese o talento para iso. Se pudese chegar a ser Serrat, seguro, con toda seguridade, a peña non se atrevería a dicer non, é que non podes chegar a nada cantando galego, porque dirían, non, e ses? Entón, a creación da referencia crearía canteira e cambiaría. Así que xa sabestes, comprarme moitos discos. De verdad, foi un placer. Gracias por ir.